o Club Fluvial de Lugo estrea instalacións. Máis de 15.000 lucenses que practican deporte no fluvial aproveitanse das melloras feitas coa xuda da deputación. Un convenio por valor de 100.000 euros que viña a ratificar a nosa aposta decidida polo deporte lucense e polo fomento dun estilo de vida saudable entre todos os nosos veciños. Quero apuntar que este compromiso non só se reflite en acordos puntuais senón que se estende ao longo dos 67 concellos da provincia. O Club Fluvial supone eh, cariño, amor de las familias, crecimiento, donde enseñamos a los niños primero a nadar, a hacer ejercicio físico, a hacer deporte, y luego se integran en las secciones deportivas y de ahí, pues compiten y, y salen adelante, haciendo deporte y educándose, formándose como estudiantes. As obras inauguráronse coa presenza das primeiras autoridades e de numerosos deportistas. Eh, nuestro club, un club que sempre ha sido referente en Lugo. Todos destacaron o importante labor que fai o Club Fluvial, que ten mil deportistas federados. Hoxe, de novo, atendemos as necesidades dos diferentes clubes e entidades colaborando co Club Fluvial na súa renovación para que logo poda acoller unhas instalacións deportivas punteiras en Galicia. Sin ruido, sin alaracas, resulta que tenemos outra medalla de ouro. 40 años despois tenemos a Cristian Toro con unha medalla de ouro para este club. Quero facer ese reconocimiento expreso aos que foron, como Ramos Misoné, aos que son, como Cristian Toro, e aos que serán, estou convencida que virán moitísimos logros detrás. Oxalá houvera moitos clubes destes en Galicia, non bueno, nos gustaría que un por cidade pero como xa hai un, pois os demais poden aprender. E, por lo tanto, o resto das cidades se podemos decir que se queren montar un club potente nunha cidade de 10.000 habitantes onde non hai costa, pero hai río, pois que veñan o fluvial e aprendan. As melloras consistiron na ampliación do ximnasio e os vestiarios. Tamén se creou unha nova planta dotada con salas de fitness, cardio e spinning. E fíxose unha nova cafetería con restaurante.